Bueno, eu recordo que estaba na casa, naquela época vivía en Vigo e non sei, mira, a primeira reacción, como todos os cidadáns demócratas que críticos co réxime, foi naturalmente de alegría e de certa esperanza de que eso axudase a poñer fin a dictadura, pero de outra banda, claro, eu era un militante con responsabilidades, non? Entón, eso quer decir que tiñamos unha opinión máis analítica, máis matizada, porque, bueno, en aquel momento, no ano 75, os movimentos sociais que nos empurrábamos axudábamos a organizar, estábamos fortes, non? Eu diría incluso moi forte, moitísima xente perdera o medo, se manifestaba, facía folga e eso, pero tamén eu dende a folga do 72 tiña claro persoalmente de que non era suficiente para derrubar a dictadura, quero decir por exemplo, a morte de Franco podía ter provocado noutro país, noutras circunstancias, manifestacións máis ou menos organizadas, máis ou menos espontánea, para aproveitar esa conjuntura para rematar coa ditadura, e aquí non foi eso, non? Porque ao mesmo tempo, inda que xa digo, éramos uns millóns os que estábamos activos contra a dictadura, pero tamén había moito medo, non? E a situación se veía perigosa e unha parte do réxime naquel momento parecía mayoritaria, estaba por un franquismo sin Franco, non? Claro, e vou preguntar un pouco por unha valoración moi xeral, non? Sobre o proceso de transición, que moitas veces é criticado, non? Na actualidade, non? Falando das renuncias, das forzas de esquerda, pero eu non sei se vista, vos que coñecíades a correlación de forzas, non? Que había nese momento, realmente se puido facer algo máis do que se fixo, digamos. En realidade sí se conseguiu un modelo democrático, ainda que non fora de ruptura, pero non sei se había a posibilidade de facer algo máis, tendo en conta. Bueno, mira, no Partido Comunista facíamos o máximo que podíamos e tiñamos a responsabilidade, digamos, de ser a forza principal de oposición ao franquismo. As críticas eran, pois, un pouco contemplativas tamén da extrema esquerda naquel intre, porque eles nos criticaban porque estábamos pola democracia e poñíamos eso nun primeiro plano, non? E pensaban que había que facer a revolución socialista, eran marxistas-leninistas no sentido stalinista, e entonces era unha crítica un pouco parva, porque por outro lado recibían tamén a presión do réxime, pero estaban tremendamente trabucaos en canto á valoración da situación e da relación de forzas. Date conta que nós mesmos ao mesmo tempo éramos unha minoría no conxunto da sociedade que costaba moito, pero que logramos ao longo dos anos mobilizalos, non? Entón, eu non diría que non fóramos realistas, pero porque é moi difícil ser realista ante un réximen tan feroz e ao mesmo tempo manter eses movimentos sociais, pero a verdade é que non teñamos capacidade para derrubar dende a rúa a dictadura. Eu sei que agora se di, meu compañeiro naquel intre, querido amigo Nicolás Sartorius, decía, bueno, Franco morreu na cama, pero a dictadura morreu na rúa. Bueno, morreu na rúa relativamente. Eu recoñezo que é o que hai que decilo, porque nos están enganando, están dicindo que 4 trouxeron a democracia, e os que loitamos por ela sufrimos as consecuencias e mobilizamos a xente, pois temos, digamos, máis mérito que o rei Xoán Carlos e outros,
para poder afirmar que trouxemos a democracia en España, pero ao mesmo tempo, insisto, non teñamos capacidade para convocar, sí, para realizar unha folga xeneral política e unha folga nacional. Eu xa aprendí na folga do 72, porque nos quedamos solos, aguantamos aquí 2 semanas, eso non pudo chegar a máis, porque estábamos nesa fase de folgas e de movilizacións locais. Na movilización xeral, decíamos, daquela nacional, non chegou a realizarse porque a represión era forte e a dictadura tiña, digamos, uns aparatos policiais, etcétera, poderosos, non? Como partido único con experiencia de varias décadas na represión ás forzas democráticas. Por lo tanto, eu creo que nós fixemos unha valoración aceitada de cal era a relación de forzas e aínda así mantiñamos a folga xeral, a folga nacional como obxectivos, non? Que non puidemos, porque date de conta de que na transición seguiu habendo represión despois de morto Franco, e na toda a época de Arias Navarro, pois estaban incólumes, non, en canto a forza que sempre tivo o franquismo. Que pasa que, claro, se estaba movendo algo detrás. É dicir, nese momento en que morre Franco, Adolfo Suárez era secretario xeral do movimento, do Partido Único en España, pero que no ano 76, un ano despois, foi elexido presidente do goberno, e entón eso se iniciou, o sea, ele aceptou negociar cos que estábamos na oposición, ao principio con unhas posicións moi limitadas que non podíamos aceptar, por exemplo, deixar na ilegalidade o Partido Comunista e legalizar só o PSOE, que prácticamente non tiña forza en España, e cousas así. Pero logo viu a matanza de Atocha, non? E na matanza de Atocha, pois, como houve unha resposta solidaria para no enterro dos nosos camaradas que nunca se vira na época de Franco, porque eso sí que foi unha manifestación enorme, non? En plena dictadura, pero aí se veu que había unha forza de oposición importante, pero que ao mesmo tempo, claro, non tiñamos esa posibilidad que estaba nas nosas previsións de nunha conxuntura aceitada, pois a tomar as sedes da Falanxe e os gobernos civiles, etcétera, o sea, facer utilizar toda esa metodoloxía que logo, por exemplo, foi unha realidade no leste de Europa na transición do socialismo chamado real ao capitalismo, sobre todo o capitalismo salvaxe que se empezou ali, é dicir, que se manifestaron na rúa, tomaron as posicións de poder do Estado, pois eso non puido ser, e entón houve que negociar, e os que dende as gradas, porque non estaban exactamente na batalla democrática, critican eso, pois bueno, pois eso é pois eso como non dicir nada, porque aquelo non tiña incidencia ninguna na situación política, salvo na parte da extrema esquerda que estaba no terrorismo e que axudou a que a situación non só mellorara, senón fora a peor nun momento determinado na transición, non? Roubaches un pouco a pregunta, pois sí que te ia preguntar por iso, non? Se Franco morreu na cama, pero realmente a ditadura acabou na rúa. Non é así exactamente, pero creo que é unha forma de decir, poñer en valor a loita que fose unha minoría ou unha porcentaxe da poboación fixestes, non? Sobre todo certos partidos políticos, movimentos sindicais, movimentos veciñais tamén, movimentos sociais de todo tipo, que sí que houve unha movilización na rúa que obrigou a dictadura a ceder cousas, e a verdade sí que se conseguiu un réxime democrático, unha constitución bastante avanzada, cousas como unha amnistía, é dicir, que sen toda esa movilización na rúa seguramente iso non se podería ter conseguido.
Home, a conquista da democracia dende o punto de vista institucional, liberdade, amnistía, estatuto de autonomía, eso conquistouse dende a rúa, non ten dúbida, e houve un cambio da ditadura á democracia, e houve unha democracia que supoñía restablecer as libertades de asociacións, reunión, expresión, de elección dos órganos políticos, etc. Todo eso conseguiuse dende a rúa, en base ás sesións que o sector aperturista do réximen, dirixido por Adolfo Suárez, a partir do ano 76, pois foi vendo hasta onde habería que chegar para contentar a oposición e establecer un réxime democrático homologado ao resto de Europa. Ahora, co paso dos anos, sabemos que o que non se fixo, sobre todo no tema relativo á memoria histórica e no gran engano que supuso, digamos, a narrativa sobre a transición que fixeron os antigos reformistas do réxime, co apoio de algunhas forzas políticas como o PSOE, que naquel momento, que anteriormente non houbera, non xogara papel algunha movilización ou reseñable na movilización dos movimentos sociais. Eu creo que o Partido Comunista nese momento xogou, digamos, un papel clave en relación cos movimentos sociais, que explica que entráramos todos os que queríamos enfrontarnos á dictadura cara a cara, entráramos nel, porque logo moita xente pois eu deixou, como en meu caso, pasados os anos, esa actividade política, etc. Pero naquel momento estábamos onde queríamos estar, que non tiñamos confianza ningunha que a situación pudiera evolucionar sin presión da rúa, non? E neso foi sumamente acertado e temos unha democracia en España con moitos defectos, pero democracia, non? Que hasta, digamos, os herdeiros de Franco directos, que son o Vox, o partido de extrema dereita, pois está agora dentro da democracia intentando pois unha nova táctica da ultradereita de vaciar a democracia dende dentro, como fai Trump e outros, non? É dicir, que iso tamén é indicativo do éxito que houve un cambio real da ditadura a democracia, porque tamén fomos realistas, non? Nese sentido, eso é ser sustos históricamente cos actores diversos que están participando. E mira unha cousa que che digo: si en España é o único país europeo onde temos un goberno de esquerdas, digamos, de verdad, é dicir, dentro do que cabe, etc., pero de verdad, España é tamén porque hai memoria. É dicir, hai memoria do que supuso a dictadura de Franco. E entón, como hai memoria, non só a miña xeneración, sino tamén a xeneración máis nova, que eran nenos cando se deron as batallas finais contra a dictadura, non? Entón, nese sentido, hai memoria, e a xente non quer para nada un goberno inclinado a cara á extrema dereita, PP Vox. Noutros lugares están abrindo o paso, en Europa e fora de Europa, pero aquí hai unha resistencia tremenda porque hai memoria histórica. É dicir, que a xeneración antifranquista aínda temos influencia suficiente na situación política actual para mobilizar o voto de maneira que non poida volver ao goberno a extrema dereita en España. E eu vaticino que no ano 27 vai pasar o mesmo, con todas as dificultades, etc., que poida ter a situación para un goberno de esquerda único en Europa, pero aquí en España hai un sostén que é a memoria do que foi a dictadura, que está plenamente activa. É certo que entre a xente máis nova hai un sector que apoia a Vox, pero nunca se di que
fora dese 15-20% entre os da xeración Z que apoian en España e a vos, está o 80 ou 90% que apoian a democracia. Hai que contar tamén a outra parte, e apoian a democracia porque foron receptores de todo o que supuso, aínda que seña a distancia, a dictadura en España, e de alguna maneira eso se sostén porque hubo un movimento social moi fuerte, moitísima xente implicada na loita contra a dictadura, que ben están vivos, siguen vivos, ben, pois, transmitiron aos seus descendentes, aos seus vecinos, aos seus compañeros de traballo, o que había antes aquí, e o que pode haber si Vox e este Partido Popular radicalizado que temos alcanzan o goberno en Madrid. Iba a preguntar como última pregunta precisamente por esa corrente, sobre todo entre os máis novos, sobre todo agora que chega o 20N, non? Esa visión que teñen sobre o franquismo, sobre Franco, que a veces, bueno, un pouco unha parte creo que unha parte casi unha broma, non? Casi como un chiste, e outra parte non é tanto, non? Pero que afecta tamén a visión que teñen sobre a dictadura, ou por menos as cousas que din, sobre todo por las redes sociais, non? De que Franco non era tan malo, Franco fixo cousas, os pantanos, etcétera, etcétera. Por que está pasando iso? Que se pode facer? Bueno, ademais como historiador, non? sí, e como historiador, mira, é un fenómeno mundial, polo menos no mundo occidental, porque o que é xa no leste de Europa e en Oriente, etc., e siguen regímenes aí autoritarios, de partido único, etc., pero ese cambio se está dando en América e en Europa e América por este orden. E a situación é perigosa porque se en Francia e Alemania non se aplicara o cordón sanitario, xa estaría toda Europa marcada polos gobernos da extrema dereita. De momento, Alemania e Francia, tamén por isto que decimos da memoria histórica que está activa, que se acordan o que foi o réxime de Vichy nun caso, en outro caso o réxime de Hitler, etc. E entonces eso se aguanta a situación. Entón, para empezar, é un fenómeno mundial. E logo, na súa parte, digamos, nacional española, hai que decir que mostra as limitacións do que vimos falando da memoria histórica. É dicir, a memoria histórica a mantemos os que non estamos na política, principalmente que estuvemos naquela época, que son millóns en España. A mantemos. Para nada queremos que volva a eso, pero logo as institucións van moi lentas nese recordatorio, con todos os anos que levamos de goberno de esquerda e cunha lei nova de memoria democrática, pois iso vai a paso de tortuga, recoñecendo os méritos dese ministerio, dentro deso del Ministerio de Política Territorial, últimos como a resignificación de Cuelgamuros, o das fosas e todo, pero isto está moi por debaixo do que tiñan que facer e do que teñen anunciado facer. E se se falla neso, por exemplo, en levar ao ensino, a educación, nos programas, todo o que o estudio e para aprender a xente o que foi o franquismo, e todo iso vai retrasado, depende de cada profesor individual, pero vai moi retrasado, e iso entón incide no que falamos, que as xeracións máis novas que naceron neste século, pois bueno, creen calquera cousa que lle diga o Vox e todo o movimento que hai internacional, que nos chega igual a través das redes de outros lugares onde goberna a extrema dereita en coalición ou directamente por maiorías absolutas. Entón é que algo non estamos
facendo ben, non se está facendo ben dende o goberno. Creo que o que se fai en canto a memoria democrática queda moi por debaixo das necesidades. E entón, nese sentido, hai que ser, digamos, autocríticos. É certo que é un fenómeno internacional, agora mesmo Chile gaña a extrema dereita, e que os movimentos sociais da xente máis nova, que é o caso de Chile, que lograron chegar ao goberno, e agora con Boric pois están a pesar dos esforzos, pois están a punto de quedar na oposición, porque toda a dereita pois se xunta para que o CAST ascenda ao goberno. Estamos vivindo unha situación moi peligrosa, e con todo o que se falla en España non abonda. Esa é a cuestión dende o goberno, non? Perfecto, Carlos, pues con isto teño suficiente para incluirlo na reportaxe que sacaremos o xoves, o 20 de novembro. Nada, vos seguís facendo chamadas. De acordo. Moitas gracias por atenderme, por compartir comigo. Como sempre, é un gusto. Mandareiche un artigo un día destos que teño aí, para que hai tempo que non publico en praza pública, vale? Un artigo.